Ángel Nieves ou José Manuel atoparon un emprego no 2015 grazas ao programa da Deputación Ben Empregado e aínda continúan nos seus postos de traballo. Agora, outros 193 desempregados da provincia terán a oportunidade de acceder ao mercado laboral en 178 empresas e colectivos da provincia grazas á terceira edición deste plan, máis social que nunca. En primeiro lugar, porque destes 193 perfis laborais, 39 están dirixidos exclusivamente a parados lucenses con capacidades diferentes ou que forman parte de colectivos vulnerables. Trátase de persoas con dificultades físicas ou psíquicas, mulleres vítimas de violencia de xénero, ex-reclusos, ex-drogodependentes ou persoas de etnia xitana. As persoas que ocupen estes perfis traballarán en 36 empresas da provincia que recibirán o 100% da axuda económica. As entidades e colectivos sen ánimo de lucro tamén recibirán o 100% da axuda. As restantes 116 empresas contarán co 50% da subvención. Esta foi unha das cuestións que supuxo que este goberno da Deputación recibise nos pasados meses o Premio Anual de Cogami, que Cogami concede a unha soa institución de Galicia polo seu traballo en prol da igualdade. Outra das novidades do plan foi excluir do proceso de selección de empresas a aquelas que, rematado o período de subvención, non contrataron os traballadores. Algo que non lles pasou a Nieves ou José Manuel, traballando desde que participaron no Ben Empregado 1. O Ben Empregado pois, foi unha oportunidade, encontrei traballo do que eu estudiara, enxeñeiro técnico forestal, e para min foi unha gran oportunidade, posto que nunca houbera traballado como enxeñeiro técnico forestal hasta ese momento. Actualmente, teño un contrato indefinido. O caso de Nieves é similar. Asegura que de non ser polo Ben Empregado, estaría no paro ou sen estabilidade laboral. Conseguido col Ben Empregado 1 é unha estabilidade. El salir, el tener algo fijo, entre comillas, que nunca es fijo todo, ¿no? Pero ahora mismo estoy con un contrato indefinido y te da una tranquilidad. Yo soy madre de familia y necesitaba un poco esa estabilidad, el no estar un mes trabajando y cuatro buscando trabajo. A Deputación publicará no Boletín Oficial da Provincia os perfis profesionais que demandan as empresas e a partir do luns, día 23 de xaneiro e ata o 3 de febreiro, estará aberto o prazo de selección de candidatos.